agora sí que lle toca a Santiago Arce, que antes puxen aquí a súa presentación. Vou pechar cousas. Santiago Arce Pilo, que ven tamén da Universidade de Vigo, e non está Santiago? Pois ten que dar a charla a alguén. Pois a mellor non puido vir. Bueno, se non está, a mellor ainda pode vir despois. Quen vai despois de Santiago? Jordán. Pois pasamos ao seguinte. Non? Creo que é a primeira vez que nos pasa na xornada de R que... Ah, vale, bueno. Pois... Dios! Entón necesitamos uns minutos musicais ou algo... Ou que alguén faga un monólogo... Publicidade de que? Sí, eu creo que... Bueno, é que non temos moito contido, pero o único intercambiar. Si ven... Peña, Jordán, pois facemos o intercambio. Tampouco estaba programado, tiña que ser en ese orde, creo que podemos intercambiar. Bueno, pois veña, Jordán Sobrier Benavides ven do IGE, do Instituto Galego de Estadística, coa charla que xusto coincide no metade, mira, o uso da COR na difusión de datos estatísticos, unha cuestión nada trivial, cuarto de tips, alternativas a Markdown en LaTeX. Bueno, hola, son Jordán, traballo no Instituto Galego de Estadística. Aquí doulle con algún... Non sei se é, non? Perdón. Vale, sí, e vou falar do uso da COR na difusión de datos estatísticos ou científicos. A motivación deste relatorio basicamente é que me pediron crear unha nova paleta para o IGE, como se iso fora unha cuestión sinxela, ou eso, bueno, moitas veces nos parece, non? Entón, o que sí diferenciei primeramente entre que temos os elementos web que poden seguir criterios de imaxe corporativa, non? Pero o que é irrenunciable é que a representación de datos estatísticos debe seguir criterios científicos. E igual que lle aplicamos moito rigor á preparación dos nosos datos, á investigación, o mesmo deberíamos facer ca súa representación visual, porque ao final é como transmitimos esos resultados. Entón, unha das principais referencias actualmente nesta materia, no, do uso da COR, son os Scientific Color Maps de Fabio Crameri, que é un investigador de cesioloxía e moi centrado nestes temas de uso da COR. Por suposto, hai moito traballo de outros estudosos por detrás, pero, bueno, esta vai ser un pouco a nosa referencia as publicacións deste autor e esos Scientific Color Maps os que logo falaremos máis en detalle. Entón, que o que se definiría como un mapa de COR científico ou unha paleta científica? Pois, fundamentalmente, aquela que non distorsiona os datos subxacentes, non aparecen cousas que son ficticias, nin oculta os detalles, ou a granularidade que sí que hai nos datos. Concretamente, as propiedades serían estas. A máis fundamental, a uniformidade, agora entro máis en detalle nelas, sería a uniformidade perceptual. Esta xa é unha propiedade que se ven estudiando desde fai moitas décadas. Como segunda, a accesibilidade universal. É importantísimo que se xa inclusivo que as persoas que teñen deficiencias na percepción da COR. Outra é a orde perceptual, xa como un pouco como extra, que se xa lesible en monocromo, esas paletas de COR, e a reproducibilidade e citabilidade, que igual que outros elementos unha investigación teñen esa propiedade, pois as paletas deberían serlo tamén, e de que a veces non lle demos esa importancia, non? Básicamente, unha paleta ou un mapa de COR é perceptualmente uniforme
fundamentalmente si a distancias entre cores consecutivas son as mesmas e se corresponden con distancias perceptuais. A distancia que percibimos se corresponde de maneira uniforme con distancias entre os datos. Quizás se ve mellor con exemplos, ¿no? O espacio RSB, que todos coñecemos, básicamente está pensado para pantallas, bueno, digitais e analóxicas, por emisión de luz. Entón, imaginemos, aquí, algo, isto que é o PDF, non é o HTML. Bueno, era para sorpresa. Non importa. Vedes que os primeiros pares de cores, aquí o señalo aquí como se puderas ver, se diferencian en 20 unidades, aquí tamén. Sin embargo, creo que non se diferencian os verdes, ou moi pouquiño, e si os azuis. Entón, este espacio non é uniforme coa medida euclídea. O sea, esas 20 unidades non se corresponden con 20 unidades ou as que de distancia perceptual. Están máis separados os azuis. Isto é porque o espazo RSB lineal, mentres que a nosa visión pues, ten diferentes sensibilidades as distintas frecuencias, no, do espectro lumínico. Unha cosa que se usa moito é o color RAM palette, seguramente se usa DSR para xenerar unha paleta de cor que é unha interpolación lineal no espacio RSB. Entón, nunca vai dar unha paleta uniforme. A distancia entre cores non se vai corresponder ca distancia entre os datos. Inda que, bueno, por exemplo, se unha escala monocromo non se vai notar demasiado. En todo caso, esta función tamén permite facer no espazo lab a interpolación, pero, bueno, utiliza a distancia euclídea, non funciona moi ben. Entón, bueno, nesa tarefa de intentar crear unha paleta, bueno, vou indagando, non, de que vai todo isto. Librerías que me foron útiles, Farber, que sirve para transformacións entre espacios de cor, as rutinas realmente son en C, funciona moi rápido, usei bastante para as conversións entre diferentes espazos. Destas outras prácticamente non as utilicei, pero, bueno, foron interesantes. PALS ten unha colección de paletas en principio uniformes, bueno, baseadas en publicacións de Peter Covesi, que tamén é unha figura importante neste tema das paletas de cor, e, bueno, alguna utilidade sobre todo de diagnose tipo visual. Colorspace, a verdade que como librería é impresionante. Ten unha colección de mapas de cor uniformes, pero porque están feitos no espacio HCL, do que ahora falaremos unha pizquiña. Non siguen todos os criterios que nos queremos, pero, bueno, son interesantes. Teñen moitas utilidades moi interesantes, especialmente usei a de simulación das eficiencias da percepción da cor, que son moi útiles, claro, para a diagnose. Entón, bueno, brevemente, o que fixen, como eu o que quero é replicar os estudos de Fabio Crameri, bueno, que é o máis actual, simular as diagnoses que fan os Scientific Color Maps, pois tiven que, en fin, que investigar cousas, preparar funcións, en fin, facer transformacións, facer moito gráfico, moito que logo veredes, e usar algunhas desas funcións, e ao final de andar tanta transformación, ao final o práctico foi que era unha clase R6, ou juntei todo nun paquete, unha clase R6, que non sei se, bueno, coñeces aí as S3, S4, R6 como un paquete aparte, moi sinxela de deseñar, e, bueno, con eso a verdade é que foi moito máis cómodo despois todo o fluxo de traballo. O espazo de cor HCL, que no que se centra, o que vos dicía, o Color Space, ao contrario do RSB, este está deseñado para ser perceptualmente uniforme. É dicir, que a medida que ten, a medida euclídea, pois esas distancias que hai se correspondan. Se aquí teño unha distancia de 2, pois aquí tamén son a mesma distancia perceptual. Eso, en principio, teoría. As coordenadas que usa son variables que teñen que ver ca percepción, en teoría, coa percepción visual humana, non? Que son o matiz, bueno, hue, chroma, luminance. E o matiz, que sería o tipo de cor. Estos son coordenadas polares, cilíndricas, bueno, sería como ángulo, croma, que é a intensidade, e logo o brillo, a luminance, non? Aproveito isto, non vamos a profundizar neste espazo, bueno, ni ningún, en realidade, pero por ver un pouco que pinta teñen as paletas que nos podemos encontrar, non? E ver cales son as características fundamentais. Usando ferramentas do paquete Color Space, pois podemos ver un pouco. Tipos de mapas de cor, aquí non me vou a
Para o moito temos continuas, discretas e categóricas, segundo tipo de datos, non? Falaremos logo un poquinho de categóricas, son un pouco diferentes. En canto ao seu uso, pois poderíamos clasificar en clases, que chamamos secuenciais, un intervalo, non? De menor a maior, diverxentes, utilizadas normalmente cando queremos representar respecto a un punto a un valor de referencia. Multisecuenciais, basicamente, cando temos varias categorías a vez. Imaginade, eu que sei, temperatura no mar e na terra a vez. Usamos dúas paletas a vez e bueno, por eso son multisecuenciais. E cíclicas, normalmente para temas tipo fluxos, temas que se podan expresar de maneira angular, basicamente. Que pinta teñen? Unha paleta cualitativa, estas son paletas, como digo, do paquete Color Space, que son uniformes nese espazo, pero bueno, non cumple todos os requisitos do que unha paleta científica. Este é un caso un pouco particular, porque non sei se vedes, isto sería a luminosidade, non? O brillo, e isto a croma, a saturación. Efectivamente, todas as cores teñen o mesmo brillo, e máis pouca saturación, de feito, e a diferencia conseguimos coa variación do matiz, que vai crecendo máis de maneira lineal, de modo que ese uniforme, pero isto se chamaría unha paleta uso-iluminante. Solo vale para caso de paletas cualitativas, porque como ao final collemos 4 ou 5 categorías, pois o importante é que estén ben separadas visualmente. Vale, non importa tanto, non hai ninguna orde, porque non son valores o que representan, sino categorías. Sin embargo, unha paleta típica, por exemplo, unha paleta secuencial, vemos que, basicamente, as curvas de cor fan un recorrido suave, e a luminosidade, o máis importante é que é monótona. Isto tamén vai a ser así en outros espazos. É monótona e con moito rango de variación, o sea, de un valor que sería 30 hasta 100, non? Ou de 0 a 100, porque necesitamos, se vamos a expresar moitos datos, que se diferencien ben. E a vez, esa variación de luminosidade tamén é que nos dá a sensación de orde, o que nos dá esa orde perceptual, xunto con un recorrido que sexa suave no espacio de cor, que non sexa que non de moita reviravolta, sino que sexa máis ou menos unha curva suave, de modo que ese gradiente intuitivamente nos diga en que dirección van os valores, non? Diverxente, pois normalmente o máis luminoso ao centro e dúas categorías aos lados, variando o color. Esta multisecuencial, sabedes que son basicamente dúas secuencias pegadas. Cíclica, un pouco máis curioso, non me quería parar moito con isto, pero bueno, vedes que chegan ao mesmo punto exactamente o brillo e a saturación, e isto, ainda que parece que vai de aquí abaixo hasta aquí, a escala hasta aquí vai de 0 a 360. Dixemos que ao final dá toda a volta, son coordenadas polares neste espacio. Vale, isto era un pouco por exemplificar como son e recalcar o que iba a decir agora da orde perceptual. A orde perceptual é esa propiedade dunha paleta de transmitirnos o sentido en que varían os datos de maneira intuitiva, sin ter incluso que ni sequera que mirar a lenda, non, da paleta, ben dado un pouco por ese percorrido suave no espazo de cor, e sobre todo a luminancia, que ademais de ser monótona, si é posible que sexa tamén constante, non, para que esa luminancia tamén reforce a uniformidade perceptual. O espacio CIELAB é un espacio moi relacionado co anterior, tamén pretende ser perceptualmente uniforme, e basicamente o mesmo, pero en coordenadas cartesianas en vez de polares, vedes que ten a luminosidade e logo as dúas canles de cor. Que medidas usan aí? Primeiro, como se supón que está basado en experimentos, se define un espectador promedio que nos di como percibimos, pois, bueno, xa se deseña para que esas coordenadas representen algo que nos representen a nosa percepción, e entón a medida cartesiana era a que en principio se usaba, pero despois de máis experimentos, pois ao final se correxiu e se complica bastante a fórmula, e esta fórmula que usamos, CIE 2000, ten bastante correccións, entón non é o mesmo a distancia aquí neste punto de espacio que aquí. Ainda que se fora a mesma distancia euclidiana, a distancia CIE de 2000 é diferente. Esos cálculos, por exemplo, os facemos con Farber. Non vou mostrar moito do meu código, porque ao final tiven que quitar. E as Scientific Color Maps, dos que falaba ao principio, ao final son unha colección de paletas con todos estes criterios que definen o que é unha paleta científica, e toda a diagnose se fai neste espacio, no espacio lab. E a medida que fundamentalmente se usa é a CIE de 2000.
Este sería o exemplo estrela do paquete, no? A paleta Badlow ou de Scientific Rainbow, no? Que lle chama, porque é unha paleta especialmente vistosa, de tonos apagados, pero bueno, eso vai pasar con todas as paletas boas. Mira, esta é a distancia perceptual, é dicir, a distancia a CIE de 2000 entre dous valores consecutivos da paleta. Vedes que prácticamente plana, é dicir, entre un valor e o seguinte, a distancia percibida, según esa medida que se supón que reflexa a nosa visión, pois é a mesma. E se miramos en acumulado, pois fai unha diagonal casi perfecta. As canles de cor, a canle de luz, sobre todo, as outras simplemente ver que son suaves, pois va casi un 0 a casi un 100, non? Este sería o R visual, que o R visual é simplemente a diferencia entre esa diagonal perfecta e o que é a acumulada, as distancias acumuladas. Isto sería o que unha paleta, digamos, científica, uniformemente perceptual, casi perfecta. Sin embargo, mirade a paleta JET de MATLAB ou a súa irmá Rainbow de R. Isto de aquí, a distancia perceptual, o sea, sería a distancia que percibimos segundo entre cor e cor ao longo da paleta. Entón, vedes que son uns altibaixos exagerados, non? Tampouco se acumula de maneira uniforme. A luminosidade sabedes que sube, baixa, en fin, de todo menos monótona. Ademais, non hai un gran marxe de variación. Isto sería o revisual que, comparado co que é unha paleta perfecta, pois creo que se ve que é bastante mala. Hombre, tedesme que creer un pouquiño, non? Pero, basicamente, que estas dúas paletas son, digamos, a encarnación do mal, non? De todo o que non debe ser unha paleta científica. Non son uniformes en absoluto. Non hai orde perceptual, non sabemos para onde vai. Agora veremos mellor. Logo, esas fluctuacións que hai de luminosidade, hai especialmente un par de franxas de luminosidade moi intensa en medio da paleta, pois fan que se creen como fronteiras nos datos que non existen, non valen para persoas con daltonismos, e en escala de grises tampouco se len. Aquí vemos un pouco a pinta que teñen. Xa estou acabando. En escala de grises, bueno, de repente unhas manchas claras, en fin, xa as propias paletas, a vista desto, xa as vemos na versión original, pois xa se nota que son moi desordenadas, non? E logo prácticamente para deuteranopia, protanopia, pois prácticamente hai como unha franxa amarela, un azul, non se distinguiría nada, non? Como exemplo adicional, viridis e plasma, que son moi típicas, son mellores paletas, vemos que non é tan grave, non? A forma da... Bueno, isto debería ser plano e non xa tanto e acumulada tampouco tan terrible, pero bueno, teñe deficiencias. Por exemplo, plasma, nesta zona, vemos tan plano, non se diferencian ben os datos que están nesa zona oscura. Pero non son tan horribles como as outras, non? Quería poñer un exemplo especialmente vistoso de esa distorsión que producen as paletas e, basicamente, mentres que o R visual é algo valor absoluto, a luminosidade, como dixemos, é a que nos dá a orde, non? A orde nos di para onde van os datos, se suben ou baixan. Se aplico as dúas cousas, rescalamos uns datos, nos dan unha impresión mellor da imaxe que en principio nos produce a paleta. Basicamente se normalizan ambos, ¿no? 0,1 de 0 a 1 e logo se fan corresponder o que sería, por explicarvos un pouco como se fai, o que sería esta curva, o que facemos datos aquí, ver que valores corresponde aquí, e así, bueno, simulamos un pouco o efecto. Isto, claro, non tiña en HTML, se podía mover. Isto é coa paleta Baldo, o típico volcano dataset, que un volcán creo que Nova Zelanda, en Auckland. E vemos que, bueno, nos daba esa imaxe suave, ¿no? Dependente suave, bueno, máis ou menos se corresponde. Isto sería a paleta JET. Esas franxas tan azuis nos fan pensar que son as zonas, bueno, azul e amarelo nos fan pensar que son as zonas máis brillantes, o sea, máis brillantes son máis altas, e precisamente o cumio, a zona máis alta, está na cor máis oscura, o sea que nos ven dando esta impresión aproximadamente. En fin, para que vedexades o dramático que pode ser o efecto dunha mala paleta, non? Que isto sexa un pouco exagerado. Entón, a idea inicial era crear unha paleta para OIGE, partindo dunha cor corporativa, azul corporativo. A miña idea inicial era coller un par de cores máis e a ver se podo facer unha paleta científica.
o cal probou ser un pouco difícil. Quero máis cores, entón, primeiro estendo a paleta por interpolación, non vou facer no espacio RSB, lóxicamente con un color ramp, imos facer por splines, simplemente con función spline en R, non vos pensedes que fixe nada sofisticado, para empezar. Despois ecualizar para conseguir uniformizar, porque como a medida non é uniforme, se eu fago unha interpolación no espacio inda que sexa o espacio lab, pois me vai dar algo así, non vai ser uniforme. As distancias, xa vedes que isto non é plano, tampouco, tamén vedes que sale un pouco apagada. Si fago un color ramp, en realidad teño algo parecido, de entrada, non? Pero sí que me sae algún cor máis vivo. Entón, agora, simplemente, o que facemos é repartir toda esta distancia acumulada en trozos iguais. Interpolo outra vez miles de puntos e elixo aqueles onde a distancia, porque lle volvo a calcular as distancias, ¿no? estas deltas aquí, bueno, e xa me pasa aí e saquei o resultado. Calculo estas deltas e vou vendo onde se acumulan xusto o reparto equitativo. Se quero unha paleta de 16 cores, pois divido en 16 o total e conseguimos un resultado pois uniforme, mellor que o de Badlow, un resultado perfecto, en teoría, non? Sin embargo, se vedes a luminosidade empeza xa nun valor moi alto, entón ten deficiencias. Vedes que isto é un gris moi apagado, non hai contraste, non vamos ter boa diferenciación, non está demasiado ben nos temas das deficiencias na percepción da cor. Se podría mellorar. Entón, que podría facer para mellorar? Maximizar o contraste de L, que eso podía manipular a canle, sería bastante factible, ecualizala outra vez, volver a iterar o mellor, evitar certas cores, e para eso, sobre todo, intentar que a trayectoria das cores que collo orixinais teñan unha trayectoria suave no espazo 3D. Unha idea que fixen algún experimento era calcular a componente principal e así temos unha recta. Entón, con eso, posiblemente podría conseguir de maneira sistemática facer paletas que cumplan todos estos requisitos, pero, sin embargo, isto xa me levou moitísimo traballo, experimentar, probar. Entón, a conclusión, agora mesmo, polo menos para o uso no instituto, é usar o que está aprobado, que son os Scientific Color Maps. En R podemos usar o paquete STICO e, encima, pois, temos paletas que van moi ben, quizá, coa imaxe corporativa. E, bueno, en todo caso, espero que ningún de vos volva a usar a paleta Rainbow. E, bueno, vos recomendo realmente usar esta paleta, non? É un pequeno mostrario das paletas que hai. Badlow, a que vimos antes, Hawaii, estas está usando xa no IGE. Estas van bastante ben, quizá, ca imaxe corporativa, con azuliños. E todas estas, o importante xa, ao marxe do gusto persoal de cada un, é que son paletas que nos transmiten realmente como son os datos. E con isto vou finalizar, porque isto xa queda para o ano que ven, porque xa é moito, non me dá tempo. Moitísimas gracias. De feito, paseime do tempo, pero ben. Dime eso. Grazas. Alguma pregunta, Rafa? Hola, bueno, en primeiro lugar, moitas gracias pola charla, porque foi super interesante. A verdade é que ás veces ves un gráfico moi bonito e intentas facer tú un cos colores e dices, por que non sale igual? Pois agora sabemos por qué. Bueno, quería preguntarche, todos estes gráficos de evaluación, eso é código que fixeches ti ou hai algún paquete donde... Todo isto fixen eu, sí, todo que vedes o fixen eu. Menos isto que vedes aquí, isto é PAL-bands da paleta da librería PALS, ou as emulacións das deficiencias de color, as collín de Color Space. Isto é Plotly, a pena que eu tiña preparado en HTML, se pode mover. Isto en Plotly, a simulación que fixen todo, e está nun paquete, o que pasa que está un pouco, en fin, non está listo para publicación, pero, bueno, pensaba poñer, a verdade, porque ao final pasei bastante traballo, pero todo fixen o heatmap estos os preparei eu. Foi todo bastante modular. Fixen isto para crear este gradiente, este tipo de gradientes, despois combinei con, por exemplo, Patchwork, que para combinar está en ggplot todo isto. Claro que, bueno, sería interesante, pois, téndonos unha paleta, poder sacar estos gráficos e ver un pouquiño como está funcionando a paleta. Eu, se queredes, vos do meu GitHub e o abrirei en nada, en canto fago un pouco de limpeza, o poño. Sí, pois estaría interesante, sí. Aquí podo escribir aí, o que sei. Bueno, se non son as miñas Jor Sou Ben, vale. de Jordán sobre Benavides, e aí
aí terei o verde que tiven aberto e logo cerrei porque está todavía está un pouco verde, pero non isto, que funciona moi ben, de maneira moi ben. Tamén o fun desenvolvendo a medida que preparaba a presentación. Vale, pois moitas gracias. Nada, a vos. Indicar que as presentacións van quedar Preguntar. subidas no programa. Se tedes algunha cousa que engadir ou referencias que poñer, despois no programa fantástico. Vale, pues poñemos señal. a grabación da vosa charla Vale. e a presentación, que pode vir modificada respecto a que temos aquí para incorporar pues, referencias a repositorios ou Vale. o que quirades, non lo indicades e xa Vale. está. Se a verdade é que tiña incluso posto aquí, pero tiven que cortar moito e non sei. Eu aproveito para preguntarlle, non sei se hai alguna pregunta máis. O tema da accesibilidade que comentabas, aplicádela no IGE ou Hasta agora, sinceramente, a ver, non, bueno, eu non son responsable de ni sequera de en difusión, pero bueno, había unha paleta de cores que se deseñou fai anos. Eu diría que non, de feito, bueno, non fixen, a verdade que algún diagnóstico fixen, pero ao principio de todo, sobre a paleta que había, tampouco estaba demasiado ben. Agora sí, bueno, agora desde logo, claro, eu fui bastante firme con iso, digo, se eu me cargo disto, o sea, isto ten que seguir uns criterios rigurosos, científicos, nada de gusto persoal. Dentro de que se cumplan esos criterios, o gusto persoal xa da igual. Bueno, dentro do que cabe, non? Pero se están empezando xa a cambiar as cousas e a poñer paletas destas de SCICO, de Scientific Color Maps. A pesar de que nós tampouco facemos o mellor moita publicación de gráfica con moita cor, en fin, como pode ser temas de mapas ou así, que vimos algún exemplos, onde aí se nota moito máis. Moitas gracias. Nada, a vos.